Ben, boas tardes a todos e a todas de novo. Damos comezo agora a sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de xullo. Antes de comezar coa orde do día, quero expresar a nosa conmoción e pesar polo tráxico suceso no que a traballadora do Servizo de Axuda no Fogar e veciña do Porriño, Teresa de Jesús González, foi presuntamente asasinada pola parella da persoa dependente a que atendía no seu domicilio esta mesma semana. O primeiro punto, comezando pola parte resolutiva, é a aprobación das actas. En primer caso, a aprobación da acta número 8/2025 do Pleno en sesión ordinaria do 29 de maio de 2025. Non sei se algún conselleiro quere comentar algunha cuestión. Sí. Grazas, señor alcalde. Como ven sendo habitual nos últimos plenos, este grupo municipal volve a reiterar a non aprobación das actas, xa que volvemos a non ter a resposta das preguntas escritas que se formulan en pleno, non temos as respostas das preguntas que se formulan directamente ao pleno e levamos vivindo esta situación durante toda a legislatura. Non é unha cuestión puntual, é unha cuestión que xa lle afecta a nivel estructural a este pleno e entendemos que hai que pollerlle solución porque se están vulnerando os dereitos da oposición. Máxime, cando esta semana se convoca unha comisión extraordinaria para poder obter información e a nosa sorpresa é que quen preside esa comisión extraordinaria non aporta ni un solo dato ás solicitudes presentadas, co cual expresamos o máis rechazo a forma de goberno porque non se pode permitir as situacións que estamos vivindo como oposición. A non resposta ás cuestións que se lle envían por escrito, a non resposta ás cuestións que se lle envían por rexistro, as non resposta de todas as consultas que parten deste grupo municipal. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Votamos a acta. Votos a favor. Querense en común Partido Popular, BNG. Votos en contra, Partido Socialista. E acta número 9/2025 do Pleno sesión ordinaria do 26 de xuño de 2025. Non sei se algún conselleiro quere comentar algo. Votamos a acta. Votos a favor. Querense en común Partido Popular, BNG. Votos en contra, Partido Socialista. O segundo punto é a adhesión do Consello de Rianxo ao convenio de prestación mutua de solucións básicas de administración electrónica suscrito entre o Ministerio para a Transición Digital e da Fundación Pública e a Comunidade Autónoma de Galicia. Tal como se recolle na exposición de motivos, o 18 de febreiro de 2025 asinouse o convenio entre a Administración Xeral do Estado e a Comunidade Autónoma de Galicia para a prestación mutua de solucións básicas de administración electrónica que ten como obxecto establecer os termos e condicións xerais para un aproveitamento común das solucións tecnolóxicas básicas de administración electrónica que prestan as partes asinantes en cumprimento do disposto na Lei 39/2015 do Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas, a Lei 40/2015 de réxime xurídico do sector público e o Real Decreto 203/2021 polo que se aproba o regulamento de actuación e funcionamento do sector público por medios electrónicos, así como o resto da normativa aplicable. Este convenio substitúe ao convenio entre a Administración Xeral do Estado e a Xunta para a prestación mutua de solucións básicas de administración electrónica que foi asinado o 31 de outubro de 2013. As solucións tecnolóxicas básicas de administración digital incluídas no convenio ao que se fai referencia é o sistema de aplicación e redes para administracións, o conhecido como Rede SARA, os sistemas de identificación e sinatura electrónica, tales como a clave, o portafirmas ou o Autentifica, por exemplo, os sistemas para o intercambio de información, datos e documentos entre administracións públicas por medios electrónicos, como é a plataforma de intermediación de datos da Administración Xeral do Estado para a verificación e consulta de datos e o portfolio que aí se indica, o sistema de interconexión de rexistros conhecido como SIR e outros. Tamén os sistemas de posta a disposición de notificacións en formato electrónico, como DU ou Notifica, os sistemas de apoderamento e representación, como Apodera e Representa, o rexistro de funcionarios habilitados da Administración Xeral do Estado, o punto de acceso xeral electrónico da AGE, a carpeta cidadá do sector público estatal, o arquivo definitivo de expedientes e documentos, ou os inventarios de información administrativa, como DIR3 ou SIA. A proposta que se trae aquí a pleno, formulada por Carlos Cés Ozores, responsable do Servicio de Informática deste Consello, o cal manifesta pola proposta
que este novo convenio, para poder, a necesidade de adherir o Consello a este novo convenio para poder continuar accedendo aos servizos prestados polo Estado para a Administración electrónica, que para este Consello son esenciais para desenvolver os seus propios servizos electrónicos, tanto para o funcionamento interno como para ofrecerllos á cidadanía. Por tanto, o que propón ao Pleno da Corporación e que asumimos dentro do Goberno é adherir ao Consello de Rianxo ao convenio de prestación mutua de solucións básicas de administración electrónica asinado entre a Secretaría de Estado de Función Pública e a Xunta de Galicia o 18 de febreiro de 2025, designar como persoa representante da entidade do Consello de Rianxo o alcalde presidente da Corporación Local para a asinatura electrónica do documento do acto de adhesión e publicar o documento de adhesión e o convenio no portal de transparencia do Consello de Rianxo. Abrimos un turno de intervencións por si queren comentar algunha cuestión sobre o convenio. Benejá. Moitas gracias. Este grupo municipal apoia toda a actuación que achegue e facilite a xestión das relacións da cidadanía coa administración. Neste sentido, entendemos que a digitalización administrativa e o acceso dos das cidadás a estes servizos cumpre este cometido de achegar a administración. Non obstante, facemos unha serie de observacións. En primeiro lugar, coidamos que é moi importante asegurar a disponibilidade de uso da lingua galega en todas as ferramentas que se poñan a disposición da cidadanía. Ademais, tamén creemos que é moi importante prever axudas a todas aquelas persoas que poidan ter dificultades para o acceso e o uso das ferramentas digitais, e moi especialmente as persoas máis maiores. Así mesmo, tamén pensamos que é moi importante avaliar as necesidades de persoal do Consello para atender a posta e mantemento o mantemento e a posta en marcha dos servizos digitais do noso Consello. Moitas gracias. Moitas gracias. Partido Popular. Boas tardes. Moitas gracias, alcalde. Boas tardes a todos. Con respecto a este punto, o Partido Popular está de acordo consciente de que é imprescindible a digitalización da administración. Esta serie de ferramentas electrónicas que se poñen ao servicio dos usuarios, neste caso da administración, son fundamentais e indispensables para o día a día e que se consigan os recursos necesarios para isto. Vamos a apoiar, sin duda. Moitas gracias, Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Saudamos aos membros do Pleno da Corporación aquí presentes e tamén a xente que nos venden das súas casas. Permíteme facer un pequeno inciso e comentar que no noso grupo queremos expresar primeiramente o máis profundo pesar e a máxima condena pola traxedia acontecida coa traballadora do Servicio de Axuda no Fogar. Queremos expresar que non é só un falecemento, sino que é un asesinato que nos golpea de novo a nosa sociedade. Insistimos en que este tipo de situacións deben ser expostas a nivel público e instamos ao Concello a que dé os pasos necesarios para que en vindeiras ocasións se sume aos que fan outros concellos e facer ese minuto de silencio de forma simbólica ou calquer outra iniciativa que visibilice este tipo de situacións. Con respecto á proposta que acaba de redactar a alcaldía, o Partido Socialista vai apoiar. Moitas gracias. Moitas gracias. Rianxo en Común. Nos imos apoiar a proposta. Moi ben, moitas gracias. Votamos o punto, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. O seguinte punto é a aprobación dos festivos locais para o ano 2026, tendo en conta, como saben, que compre comunicarlle a Consellería de Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia a previsión de festivos locais para o próximo ano, para os efectos da confección do calendario laboral da provincia da Coruña. Propónse sinalar como festas locais as que xa se trasladaron en xunta de portavoces o 16 de xullo de 2026, é dicir, o Día do Carme, e o 18 de setembro de 2026, é dicir, o último día das festas de Guadalupe. Por tanto, o que se fai é darlle continuidade á proposta de anos anteriores. Abrimos un turno de intervencións por si queren comentar algo. Benejá. Gracias. Esta proposta que se trae hoxe de Rianxo en Común ten o mesmo sentido e o mesmo espírito que as que traían o noso grupo municipal, o BNG, cando se atopaban en situación de goberno.
é que era obxecto de forte oposición e controversia por este mesmo grupo, Rianxo en Común, cando estaban en lugar de oposición, facendo diversas propostas, como, por exemplo, facer rotacións por parroquias, enquisas a veciños, votacións populares, o que entendemos que agora ven que é algo complicado e difícil de acometer. Polo mesmo, este grupo municipal vai apoiar esta proposta. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias. Como xa se falou nas comisións informativas previas, estamos de acordo na proposta destas fechas e imos a apoiar tanto o 16 de xullo para as festas do Carmen e o 18 de setembro para a festa de Guadalupe. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. O Partido Socialista vais a abster debido que creemos que hai que explorar outro tipo de situacións. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde, nos imos apoiar a proposta. Moi ben, moitas grazas. Pasamos entón a votar a proposta ao punto terceiro da orde do día. Votos a favor. Rianxo en Común, Partido Popular e BNG. Abstencións, Partido Socialista. O punto cuarto é o nomeamento de xuíza de paz sustituta do Xulgado de Paz do Consello de Rianxo. Compre sinalar que tras a aprobación das bases da convocatoria pública para a elección de xuíza de paz sustituto ou xuíz de paz sustituto naquela altura, por resolución da alcaldía de 23 de 4 de 2025, é efectuada a publicación da convocatoria tanto no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Consello de Rianxo como no tabuleiro de anuncios do Xulgado de Primeira Instancia e Instrucción de Padrón, como no tabuleiro de anuncios do Xulgado de Paz de Rianxo, así como no Boletín Oficial da Provincia da Coruña, con data de 29 de abril de 2025, segundo o certificado da secretaria, no prazo dos 15 días hábiles dende a publicación no BOP, presentáronse as seguintes solicitudes. Unha por parte da interesada, cuxo nome é Laura Fabeiro Ramos, e outra por parte da interesada, cuxo nome é Sandra Rodríguez Rial. Analizada a documentación polas aspirantes, acreditado que se cumpre cos requisitos exigidos nas bases da convocatoria, conforme ao establecido na normativa vixente, e sendo preciso o quórum de maioría absoluta para a elección de candidato, propónse admitir as participantes antes mencionadas, Laura Fabeiro Ramos e Sandra Rodríguez Rial, e elixir como xuíza de paz sustituta a Sandra Rodríguez Rial. Abrimos un turno de intervencións por si queren comentar algo. Moitas gracias. Parécenos adecuada a proposta, mas gustaríanos saber cal foi os criterios que se tiveron en conta para facer esta elección. Continuamos coas intervencións. Partido Popular. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Visto os candidatos, vamos a decantar pola que se propón aquí, Sandra Rodríguez Rial. Moitas gracias. Moitas grazas. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. En base ás explicacións que se deron na xunta de voceiros e na comisión informativa, vamos a reiterar a nosa posición en ambas e a absternos. Moitas gracias. Moitas grazas. Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde, nos apoiamos a proposta. Moi ben, moitas grazas. A elección basease, como se trasladou en xunta de voceiros e tamén os distintos grupos, en varios criterios que non teñen tanto que ver cun mérito profesional ou formativo, sino con outras virtudes que, dentro do propio Xulgado de Paz, nos veñen señalando xa con anterioridade para a elección do xuíz de paz titular, que ten que ver, ademais, a cuestión antes comentaba, formativa e profesional, que ten tamén máis que ver con cuestións que teñen que ver coa arraigamento da persoa co territorio, a súa aparente estabilidade no mismo, etcétera, etcétera. Entón, en base a esas outras condicionantes, foi polo que se estimou que esta candidata proposta cumpría máis con ese perfil que donde o Xulgado de Paz nos sinalan que se busca que no caso do outro.
Pasamos entón a votar a proposta do punto cuarto de nomeamento de xuíza de paz sustituta. Votos a favor. Reacción Común, Partido Popular e BNG. Abstencións, Partido Socialista. Xa na parte de control, dase conta das resolucións da Alcaldía e actas de Xunta de Goberno. Por un lado, as resolucións da Alcaldía editadas dende un de xuño de 2025 ata o 30 de xuño de 2025, é dicir, dende os número 635 ao número 793, e dase conta tamén das actas da Xunta de Goberno, a acta número 11 da sesión extraordinaria e urxente do día 5 de maio de 2025 e da acta número 12 da sesión extraordinaria e urxente do día 19 de xuño de 2025. Dase conta tamén da resolución definitiva do Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía, do IDAE, polo que se aproba a concesión de axudas para a renovación de alumnado público en Rianxo, é dicir, proxecto denominado Renovación do alumnado público en Rianxo, por un importe de 547.364,30 euros e que, como saben, permitirá levar a cabo unha importante actuación de sustitución de luminarias na vila, no centro da vila, dando continuidade así a actuacións semellantes que se levaron a cabo en anos anteriores. Non? E dase conta tamén da circular da Diputación da Coruña en relación á aprobación do POS 2025 recibida o 2 de xuño de 2025. A continuación, no punto 8º, temos unha moción do Grupo Municipal do BNG para a creación dunha unidade de educación especial no IES Félix Muriel. Ten a palabra a voceira do grupo. Moitas gracias. Ben, vou pasar á lectura da exposición de motivos. As unidades de educación especial son creadas a través do decreto 229/2011 do 7 de decembro, polo que se regula a atención á diversidade do alumnado dos centros docentes da Comunidade Autónoma de Galicia, en que se imparten as ensinanzas establecidas na Lei Orgánica 2/2006 do 3 de maio de Educación. Neste decreto establécese que a diversidade é unha realidade social e, por tanto, unha realidade en cada centro docente, en cada comunidade educativa. E a resposta educativa a esta diversidade debe concretarse en cada proxecto educativo, en cada ensinanza, na coordinación docente, na atención a cada alumna e a cada alumno, na oferta de recursos e medidas educativas, nos compromisos familiares e sociais e en todo o que contribúa ao máximo desenvolvemento persoal e social do alumnado e a súa preparación para convivir e participar de xeito autónomo nunha sociedade democrática. De acordo cos ditos principios, priorizarase a escolarización do alumnado con necesidades educativas especiais nos centros ordinarios frontes ás unidades ou aos centros de educación especial. Porén, ollamos como hai unha grande distancia entre o que se promove no decreto e a realidade do sistema educativo na nosa contorna, e moi especialmente no noso Concello. Neste senso, só un centro educativo IES Espiñeira de Boiro. Neste senso, só un centro educativo IES Espiñeira de Boiro. O principio de priorizar, por tanto, a escolarización nun centro ordinario semella bastante lonxano. Isto afecta a alumnado con necesidades diversas que, despois da súa escolarización en centros de primaria, ve paralizada a súa formación a carón dos seus compañeiros e compañeiras de promoción, optando ás veces por permanecer no centro até cando sexa posible por idade, ou buscar outros recursos que son escasos, xa sexan privados ou públicos, para seguir a súa educación. Por iso, atendendo a esta demanda social, é que presentamos esta moción no intento de acadar, se conforme no IES Félix Muriel, este recurso educativo pensando nas crianzas con necesidades especiais. Traemos esta proposta en canto ás necesidades que a propia comunidade educativa nos trasladou. Por iso traemos esta proposta de acordo. Instar á Consellería de Educación da Xunta de Galiza a creación dunha unidade de educación especial no IES Félix Muriel. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Con respecto a esta moción, pois vemos
vemos correcta a proposta e, bueno, se hai unha necesidade da comunidade educativa presente e se a dirección do centro está de acordo en conquerir esa unidade especial de educación, pois vemos axeitado hasta esta solicitude á Consellería para poder aplicala aquí en Rianxo. Moitas gracias. Moitas grazas. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Dende o Grupo Municipal Socialista de Rianxo manifestamos o noso apoio á moción presentada polo BNG, tal como manifestamos xa na comisión informativa, o entender que responde a unha demanda social real e que persegue o obxectivo de garantir unha educación adaptada e de calidade para todo o alumnado, especialmente para aquel que presenta necesidades educativas especiais. Non obstante, queremos remarcar a importancia de que calquera medida en materia de atención á diversidade se realice baixo amparo da normativa vixente en Galicia e que antes mencionou a voceira do BNG, o decreto 229/2011 do 7 de decembro. Neste sentido, defendemos que a creación dunha unidade de educación especial non debe supor en ningún caso unha reducción ou reestructuración dos recursos xa existentes no centro, sino que debe de ir acompañada dunha dotación específica, estable e suficiente, tanto de personal como de medios materiais, que reforce a capacidade inclusiva do IES Félix Muriel. Ademais, consideramos imprescindible avanzar cara a unha mellora real da educación inclusiva na etapa de secundaria, o que implica un incremento da presenza de profesorado de pedagogía terapéutica, audición e linguaxe, así como maior dotación de orientadores e orientadoras educativas. Estes perfis son fundamentais para garantir unha atención personalizada e de calidade ao alumnado con necesidades específicas de apoio educativo, sen que isto implique necesariamente a creación de unidades segregadas. Así mesmo, consideramos fundamental que a Consellería de Educación realice unha valoración técnica e pedagóxica rigorosa sobre as necesidades de escolarización existentes no centro e no conxunto da comarca, co obxectivo de garantir un uso equilibrado e racional dos recursos públicos, priorizando sempre o dereito do alumnado a recibir atención educativa no seu contorno máis próximo e en condicións de equidade. Por todo isto, expresamos o noso voto favorable á moción, na confianza de que esta proposta sexa o punto de partida para avanzar cara a un modelo educativo máis inclusivo, equitativo e centrado nas persoas, tamén no ensino secundario. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Reacción común. Grazas, señor alcalde. Vimos de falar no pleno extraordinario que tivemos con anterioridade da necesidade dunha educación inclusiva e de calidade. Ben, é certo que sempre se incide máis na educación infantil e na educación primaria, pero o alumnado de educación secundaria obrigatoria tamén ten dereito a ter as mesmas oportunidades para o seu pleno desenvolvemento persoal. Polo tanto, estamos totalmente de acordo coa proposta e votaremos a favor. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación do punto. Votos a favor. Aprobada por unanimidade. O 9º punto é unha moción tamén do Grupo Municipal do BNG relativa a demandar un proxecto integral de remodelación da fachada marítima de Rianxo. Ten a palabra a voceira do grupo. Moitas gracias. Paso entón á lectura da exposición de motivos. En recentes datas, víamos que despois de varios anos de demandas formais por parte de diferentes gobernos municipais de Rianxo, se materializaba a cesión de diferentes espazos da vila por parte de Portos de Galiza, onde o Concello xa era de facto a única entidade que se implicaba no seu mantemento, malia non ser o titular destes terreos. É evidente que a proposta que a Xunta fai non materializa o conxunto das reivindicacións municipais, pois deixa fora un importante terreo a carón do auditorio, no que a Xunta prefire manter baixo a súa protección, autoridade e enténdese inherente ao seu coidado. Isto, malia estar en plena zona urbana e, polo tanto, debería ter outro tratamento que o actual estado en terra, de acopio de materiais de obras ou de medre e incontrolado de ervas. Agardemos nalgún momento poida estar baixo a autoridade municipal e abordarse un proxecto diferente de integración na malla urbana. Mais o que supón tamén a proposta da Xunta deixa medianamente claro que mantén baixo o seu goberno e a súa responsabilidade sen cesión ningunha, por tanto, toda a fachada marítima que transcorre entre o porto de Sete Fogas e a zona portuaria actual, o que é o entronque con mar da vila de Rianxo.
É a ela, sen dúbida ninguna e polos feitos sinalados con anterioridade, que é a Xunta de Galiza e o seu ente instrumental, Portos de Galiza, a quen debemos exixir un modelo de fachada acorde ao que Rianxo representa. Hai uns meses, e nestes últimos anos, tamén vimos como diferentes localidades da nosa contorna se beneficiaban de actuacións ou de anuncios de proxectos de reorganización e de humanización das frontes marítimas, mellorando a relación entre os espazos portuarios e os núcleos urbanos. Este sería o caso da Pobra, Porto do Son, Palmeira, Noia ou Ribeira, con actuacións millonarias, algunhas baixo a planificación da Fundación Ría, outras non, mais todas coa intervención directa da Xunta de Galiza. Evidentemente, con toda a paciencia que se mantivo, mais dotándonos de toda a firmeza desde Rianxo, compre que realicen o esforzo orzamentario e a vontade política de humanización da fachada marítima do Concello. Nin que dicir que a nosa fachada mantén unha situación de privilexio, aberta ao mar, visual e fisicamente. Un lenzo no que deseñar unha intervención respectuosa que favoreza armoniosamente a humanización. Unha humanización que partiría desde Sete Fojas, peirao histórico, prácticamente en desuso, con grande valor patrimonial, en especial rehabilitado en 1903, cando se lle adxudicaron as obras da súa reparación e ampliación a Ramón Fernández García de Sespón, pai do que será un grande amigo de Castelao, Ramón Fernández Mato. Desde alí a fachada vai polos xardíns da Ribeira, eixe de acceso ao porto, con accesos desde o campo, a igrexa, as casas de Dieste e Castelao, o busto de Castelao de 1975, as esculturas da Manuela, Rosalía, as casas do Portiño e o Consistorio Vello, por citar algúns elementos de relevo neste espazo sinalado. Creemos que é o momento para Rianxo de materializar este proxecto singular de humanización da fachada marítima e compre ter unha posición de Consello e de unanimidade das forzas que conforman a corporación no compromiso coa súa demanda. É por iso que traemos hoxe ao pleno do Consello o seguinte acordo. Demandar da Xunta de Galiza e, en concreto, de Portos de Galiza, os pasos necesarios para acometer as obras dun proxecto de organización e humanización da fronte marítima de Rianxo. Abordar ese proxecto dun xeito participativo e dialogado, cos sectores afectados, tanto económicos como sociais, institucionais e da propia veciñanza. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Con respecto a este tema do acondicionamento da fachada marítima rianxeira, pois, bueno, é unha problemática existente xa desde xa fai moitos anos, xa houve, antigamente xa houve proxectos diversos, pero, bueno, non acabaron de executarse. Bueno, he visto como está a situación, pois, bueno, sí que vemos que falta un impulso por parte principalmente de quen goberna o Concello de Rianxo, de intentar conquerir pois, esas ansiadas melloras, esa ansiada humanización da fachada litoral, que tamén quero recordar, quero incidir en que sí se debe mellorar, pero sin perder a perspectiva de que Rianxo é un pobo mariñeiro que ten que estar vinculado co mar. O sea, non nos vayamos a recheos inmensos no que perdamos esa riqueza que temos, ese patrimonio que temos. Bueno, a quen lle toque, pois, entre a Xunta de Galicia, Portos e o Concello, pois, bueno, intentar buscar un proxecto que se adecue ao Rianxo que queremos e ao Rianxo que queremos deixar para as futuras xeracións. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Xo expresamos en comisión informativa e o volvemos a reiterar ahora aquí no pleno. Dende o Grupo Municipal Socialista de Rianxo compartimos a necesidade de avanzar nun proxecto integral que permita reorganizar e humanizar a nosa fachada marítima, un espacio privilexiado que merece unha intervención ambiciosa, respetuosa e plenamente integrada na vila. Con todo, resulta canto menos curioso que agora o BNG impulse esta iniciativa,
cando en outubro de 2024 foi o Partido Socialista quen presentou no Pleno unha moción neste sentido, con propostas claras, realistas e encamiñadas a iniciar un proceso de traballo conxunto e coordinado con Portos de Galicia. Aquela moción foi aprobada e, sen embargo, o voto do BNG foi a abstención, argumentando, entre outras cousas, que o proxecto contaba coa participación da Fundación Ría, que daquela non merecía o seu apoio, por razóns que a día de hoxe ainda non comprendemos. Hoxe, sen embargo, vemos que o BNG si acepta e defende os seus proxectos e reitera proxectos similares doutras vilas que contan tamén coa colaboración da mesma fundación. Sen procesos participativos coñecidos, aplicando así unha dobre vara de medir injustificable. Para algún proxecto que vale calquera fórmula, como que presentades agora, sendo exactamente o que pretendía o Partido Socialista con aquela moción de outubro, pero cando a iniciativa xurde do noso partido, pois apostamos que por esa opacidade ou por poñerlle excusas a un proxecto que redacta exactamente o que aquí expoñedes. E vamos a lembrar a nosa moción de outubro de 2024, onde incluía as propostas concretas. Na exposición de motivos remarcábase a convocatoria dunha reunión técnica co equipo da Fundación Ría coa participación de todos os grupos políticos, a realización dun calendario de visitas e espazos a intervir, a creación dun plan de traballo conxunto co objetivo de presentar un anteproxecto realista e viable a Portos de Galicia, a creación dun comité de seguimento do proxecto. A día de hoxe descoñecemos, señor Bustelo, en que punto se atopa aquel acordo plenario aprobado. É a responsabilidade do señor alcalde dar conta do seu cumprimento. Mentras noutros concellos da contorna, como mencionaba, a Pobra, Portosón, Palmeira, Ribeira, As Pontes, vense avances claros grazas á iniciativa institucional, aquí seguimos sen un calendario, sen reunións e sen transparencia no proceso sobre eses acordos plenarios. Por outro lado, eu creo que debemos de recordar que a Xunta de Galicia, a través de Portos de Galicia, segue sen facer modificación ningunha da fachada marítima de Rianxo. Portos de Galicia deben entender que a fachada de Rianxo está perfectamente así. Quen ten que promover esa iniciativa é o Concello de Rianxo, como se fixo en 2007 e como se fixo en 2008. O Concello de Rianxo impulsa un proxecto que non se leva a cabo por diferentes motivos. Por iso, insistimos e reiteramos que debe ser o Concello de Rianxo quen impulse o proceso, reclame esas actuacións e elabore unha proposta conxunta, na que, por suposto, Portos de Galicia participe como administración implicada tanto en propostas como en financiamento. En definitiva, compartimos o fondo da moción, pero lamentamos profundamente a falta de coherencia política do BNG, que freou unha proposta socialista similar hai menos dun ano. E agora pretende impulsar, e sen recoñecer o traballo feito previamente, nin explicar os motivos do seu cambio de criterio. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Este é un proxecto no que se ven traballando ao longo desta legislatura entre a Consellería do Mar da Xunta de Galicia e o Goberno de Rianxo. Durante os últimos meses mantivéronse diversas xuntanzas entre o conselleiro anterior, que, como saben, non hai moito sufriu un cambio de titular, polo que estamos intentando retomar coa nova conselleira todo o traballo feito a todo agora, que non era pouco. Ainda así, cando confirmemos os avances coa nova titular, iremos informando, nada que engadir, salvo que apoiamos a proposta. Moi ben, moitas grazas. Pedía intervención ao BNG. Moitas gracias por responder un pouquiño ao que dicía o voceiro do Partido Socialista. Ten razón en que esta é unha proposta similar, mais ten unhas diferencias bastante importantes e, como xa expuxamos no momento no que votamos en contra da súa proposta, seguimos estando en contra da súa proposta, se esa é a súa dúbida, por unha cuestión importante, é que a súa proposta traía a relación, propoñía unha entidade, unha empresa en concreto, como é a Fundación Ría. E nós entendemos que este remodelado debe ser acometido pola Xunta de Galicia, non por entidades particulares e moito menos por entidades concretas.
como ben dixo, algúns consellos, como os que nomeei na exposición de motivos, si me estivo escoitando, como a Pobra, Porto de Son, Palmeira, Noia ou Ribeira, foi acometida con actuacións millonarias, algunhas baixo a planificación da Fundación Ría, outras non. Polo tanto, nós non defendemos a actuación dunha entidade concreta, senón da Xunta de Galicia. Esa é a principal diferencia que expuxemos no seu momento e que seguimos mantendo sin ningún tipo de dúbida. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Por suposto que escoitei a súa lectura e, además, con atención e remarcaba, evidentemente, o que acaba de expoñer. Eu creo que debemos diferenciar quen executa os proxectos e quen os ten que financiar e quen os ten que solicitar. Resulta curioso ese posicionamento porque aínda non hai moito. Eu creo que tanto o BNG como o Partido Popular e o Grupo de Goberno votaron a favor do proxecto do Castelo da Lúa. Eso foi, sin mal non entendemos, eso foi unha decisión do Grupo de Goberno quen decide facer esa actuación e non vin objeción ninguna por parte de ningún partido e levantarse a man de forma favorable, o cual nos choca un pouquiño esa situación de incoherencia, como para certos proxectos, como pode ser a biblioteca, pois se decide que se execute dunha forma, ou a vivenda dos mestres que se execute en base a unha decisión dun goberno, e en cambio, cando o Partido Socialista o que pretendía era facer un proxecto cunha fundación, porque entendíamos que era, por dicirlo dunha forma entendible, a chave para poder negociar con Portos e buscar esa situación de remodelación da fachada litoral, cando Portos, creo que demostrou máis de unha vez que non quere modificala. Para Portos, a fachada litoral de Rianxo está ben como está, senón entendemos que xa o tería feito. Por iso creemos que ten que ser, neste caso, entendíamos que tiña que ser a Corporación Municipal cun proxecto amplio e onde estuáramos representados todos, non só os grupos políticos, senón se exponía tamén que tiña que estar representada o sector do mar, o sector comercial e a propia veciñanza, para que entre todos diseñemos esa fachada litoral que queremos. Non se fala de recheos, non se fala de ningún proxecto en concreto, fálase de que a través da Fundación Ría consigamos realmente elaborar un proxecto. E era pioneiro. En aquel momento non había ningún vínculo nin con Puebla, non había ningún vínculo cas Pontes, e Rianxo o que tiña era a oportunidade de facer un estudio mediante acordos universitarios ca Fundación Ría e ter un anteproxecto, que é o que pedíamos, que ese anteproxecto presentarlo exactamente o que vos estades facendo ahora, presentarlo a Portos de Galicia. Por iso non somos capaces de entender esa situación. Sí que compartimos a moción e ojalá se modificara a fachada litoral, pero creemos que temos que ser coherentes e buscar os apoios e os consensos nos momentos que se precisan. Só unha pregunta. Nos gustaría saber cal é ese traballo que fixeron co anterior conselleiro do Mar, con independencia de que se sigan avanzando coa actual. Nos gustaría que nos explicaran en que sentido están traballando, porque a día de hoxe eu creo que os veciños ainda non temos claro cales son os terrenos que se van a desafectar. Entonces, nos gustaría que nos informaran un pouquiño desa situación. Moitísimas gracias. Moitas grazas, aproveitando a pregunta, dado que non tiña pensado intervir, pero como se afeaba en distintas intervencións a capacidade de traballo do alcalde, pois tamén me vexo na obriga de facelo. Creo que é conocido por todos cales son os terreos que se van a ceder finalmente, que son os terreos que se levan anunciando en prensa dende fai, atreveríame a dicir que 10 anos, e que foron trasladados a distintos gobernos nos últimos anos, que ten que ver co que conocemos como xardíns da Ribeira. Os ámbitos que están axardinados son os que se van ceder ao Consello, nada máis que iso, non? Xa o sinalou a conselleira, pero recalco por si fixera falta. Neste ano, polo menos, se queremos entendelo así, neste curso político mantiven cando menos un par de xuntanzas, por non dicir máis, tanto co conselleiro
do mar anterior, como co presidente de Portos de Galicia, tamén algunhas outras co propio director de Portos, incluso aquí en Rianxo, nos que abordamos diferentes cuestións, nas que sempre estivo presente a ampliación dos espazos a ceder e, por suposto, tamén o proxecto de remodelación da fachada marítima rianxeira. Non será, entón, por falta de insistencia polo que o proxecto non vai avanzado. Non vou tampouco entrar moito ao detalle do que se foi abordando nesas xuntanzas, que son xuntanzas institucionais e de traballo entre o titular de Consellería e máis eu, e en todo caso o que non vou facer tampouco é, despois de cada xuntanza, estar anunciando cuestións que non teñen visos de materializarse axiña, non se trata de estar creando falsas esperanzas nese sentido. En todo caso, o que traslado é que se veñen mantendo esos contactos, que se ven facendo ese traballo conxunto coa Consellería, que son conscientes, ou polo menos así se manifesta, das necesidades que trasladamos e son conscientes plenamente de que terreos como os que se aludían para portos poden ser pouco interesantes, sin embargo, para o Consello poden ter unha utilidade fundamental e desbloquear outros proxectos na mesma zona. Por tanto, seguiremos traballando no mesmo sentido, ca nova titular da Consellería, que estou seguro que tamén é sensible a estas circunstancias e que poderemos ir dando eses pasos e avanzando para desbloquear eses proxectos pouco a pouco, pero insisto, non creo que ningún deses os alcaldes deses consellos que se mencionaban se esforcen máis en desbloquear estes proxectos do que se esforza o alcalde de Rianxo. Votamos a proposta do BNG, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. A seguinte é unha moción do Grupo Municipal do Partido Socialista para a remodelación do paseo marítimo entre Fincheira e Tanxil. Ten a palabra o voceiro do grupo. Explorar
Moi ben, moitas gracias. Beneja. Gracias. Este asunto foi tratado xa de xeito reiterado en varias ocasións por este grupo municipal do BNG. Incluso no seu momento conseguimos, a través do noso representante no Parlamento do Estado, unha asignación económica moi cuantiosa, moi importante para actuar neste paseo. Mais esta asignación non se chegou a utilizar nunca e descoñecemos por que a motivación. Polo tanto, dende o Goberno Municipal, este grupo tamén demandou a Costas do Estado a intervir de xeito urxente no paseo. En todo caso, entendemos que esta é unha actuación que queda fora do ámbito das competencias municipais e por iso entendemos que o camiño ten que ser demandar agora, de xeito inmediato, á Xunta de Galiza, a actuación urxente neste espazo, que concordamos que está nunha situación de moito risco. Moi ben, moitas gracias. Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a este punto, pois o tramo entre Punta Fincheira e Tanxil non cabe duda que está en un estado lamentable de seguridade para os usuarios que por ali pasan. Estes puntos xa foron expostos por parte do Partido Popular e dos diversos grupos como o BNG en mocións, en preguntas solicitadas aquí ao equipo de goberno e, bueno, agora o PSOE trae a colación esta proposta que, bueno, que vemos favorable de intentar actuar na medida posible, canto máis rápido o posible sexa, pois mellor. Vamos a apoiar esta iniciativa para poder actuar na mellora desa contorna e conquerir eso o que queremos. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Desde Rianxo en Común vemos favorable a proposta e imos apoiar. Moi ben, moitas gracias. Simplemente tamén semellante ao caso anterior, teño que comentar además que este mesmo mes, o día 4, se non recordo mal, mantiven unha xuntanza na subdelegación do Goberno ca propia subdelegada e que tamén co xefe da demarcación de costas en Galicia, con Carlos Gil, abordamos distintas cuestións que teñen que ver cos ámbitos que é competente costas aquí no noso tramo municipal, entre eles, por suposto, o paseo do que estamos falando, non? Entre Punta Fincheira e Tanxil. Adquiriuse o compromiso por parte da demarcación de costas de avanzar na rehabilitación de todo este treito, adquiriuse tamén o compromiso por parte do Consello de redactar o proxecto técnico necesario a tal fin, non? Mantendo un contacto dereito e estreito con Costas para cos técnicos de Costas para traballar ese proxecto, para ter en conta as situacións que se viviron nos últimos meses, anos sobre todo, que cambiaron tamén a orografía do terreo de maneira significativa en relación tamén a proxectos que poidera haber con anterioridade ou propostas que poidera haber con anterioridade. Por tanto, a vontade haina por parte de Costas neste momento, o compromiso de traballar conjuntamente as dúas administracións pois está sobre a mesa, ratificado, insisto, o 4 de xullo pasado. Por tanto, iremos traballando nas próximas semanas e seguramente teñamos noticias positivas moi axiña, non? Pasamos a votar a proposta. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. A seguinte é unha moción do Grupo Municipal do Partido Socialista para instar á Xunta de Galicia a mellora dos accesos e a axilización das actuacións de previsión de incendios forestais e ao Consello de Rianxo a cumprir co seu Plan Municipal de Prevención aprobado en 2019. Ten a palabra o voceiro do grupo. Perdón, gracias, señor alcalde. Procedo a ler a exposición de motivos da moción. A prevención de incendios forestais é unha responsabilidade compartida entre administracións, pero a súa eficacia depende en boa medida da axilidade, coordinación e vontade política
con que estas actúan. No caso de Rianxo, a veciñanza leva anos alertando do abandono de numerosas zonas forestais e camiños de acceso, sen que se teñan producido actuacións efectivas nin por parte da Xunta de Galicia, nin en moitos casos do propio Concello. A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Medio Rural, é a administración competente en materia de prevención e defensa contra incendios forestais. Un dos elementos fundamentais para garantir unha resposta rápida frente ao lume é o mantemento das pistas secundarias e accesos forestais, imprescindibles para os traballos de vigilancia, prevención e extinción. Moitos destes accesos no termo municipal de Rianxo atópanse en estado de abandono, con vegetación que impide e dificulta gravemente o paso dos vehículos de emerxencia. Ademais, moitos propietarios afectados denuncian demoras superiores ao ano entre a súa solicitude de limpeza a través de SEAGA e a execución da mesma. Estas dilacións anulan o valor preventivo das actuacións e deixan a veciñanza nunha situación de desprotección. Compre lembrar tamén que o Concello de Rianxo conta dende o ano 2019 cun plan municipal de prevención e defensa contra incendios forestais, aprobados conforme a normativa autonómica e vixente a día de hoxe. Este plan establece as obrigas municipais tanto no mantemento de parcelas e vías de titularidade local como na identificación de incumprimentos ou a execución subsidiaria de cando sexa necesario. Sen embargo, a realidade mostra que moitas destas obrigas non se están cumplindo con dilixencia, polo que é necesario intensificar as accións dentro do ámbito municipal, co obxectivo de non chegar ao 31 de maio de 2026, data límite anual para ter limpas as faixas de protección, sen os deberes feitos, como ocorreu en anos anteriores. Finalmente, faise imprescindible reclamar á Xunta de Galicia que incremente a financiación destinada aos concellos para poder acometer con garantías a aplicación efectiva dos plans municipais de prevención, pois a complexidade técnica e os custes das actuacións superan en moitos casos a capacidade real dos gobernos locais. Polo tanto, expoñemos os seguintes acordos. O primeiro, instar á Xunta de Galicia, a través da Consellería de Medio Rural, a realizar de forma urxente os traballos de limpeza e mantemento das pistas secundarias e accesos forestais no termo municipal de Rianxo, co fin de garantir a mobilidade dos servicios de emerxencia e facilitar as labores de prevención. Punto 2. Instar á Xunta de Galicia a eliminar as demoras actuais, reducindo sustancialmente os prazos entre a comunicación da necesidade de limpeza dunha franxa de protección e a súa execución, xa que as dilacións actuais, que superan habitualmente o ano, prexudican gravemente aos veciños e veciñas afectadas. Instar ao Concello de Rianxo a realizar unha revisión urxente dos terreos municipais e das zonas de competencia local e a intensificar as accións de cumprimento do Plan Municipal de Prevención aprobado en 2019, co obxectivo de non volver a chegar ao 31 de maio de 2026 sen ter executado as obrigas marcadas pola normativa vixente. Punto 4. Instar á Xunta de Galicia a incrementar os recursos económicos e as liñas de financiamento destinadas aos concellos galegos para que poidan aplicar con garantías os seus plans municipais de prevención de incendios, incluindo traballos de execución subsidiaria, campañas de comunicación, dotación de medios e mellora das vías de acceso. Solicitar a convocatoria dunha reunión técnica entre a Consellería do Medio Rural, o Concello de Rianxo e representantes veciñais para avaliar a situación actual no termo municipal, establecer prioridades e mellorar a coordinación institucional na aplicación destas medidas preventivas. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Benejá. Gracias. Apoiamos esta proposta e tamén queremos facer fincapé e dar recoñecemento ao esforzo moi grande, moi importante que están a facer nomeadamente as comunidades de montes para manter limpas e ordenadas as diferentes áreas forestais e os diferentes camiños e accesos. O noso recoñecemento ao seu esforzo e, por suposto, apoiar a mellora de recursos por parte da Xunta de Galicia. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a esta moción, vamos a apoiala, ainda que, puntualizaremos unha serie de cousiñas como que aquí solicitas incrementar os recursos económicos, cada ano estánse incrementando os recursos económicos. Si é certo que, pode ser que non sexan necesarios, pero, aquí, por exemplo, no Concello de Rianxo, fixanse varias intervencións, estáse creando, a ver se inaugura dunha vez a estación ao Parque Búho,
que eu creo que na contorna vai ser importante este centro e, bueno, vai nos a dotar de máis medios, de máis axilidade para poder intervir en caso de incendios. Entendemos o fondo da moción e, bueno, pola nosa parte, pues, bueno, apoiaremosla. Moitas gracias. Moitas grazas, Renxo en común. Grazas, señor alcalde. En termos xerais, estamos totalmente de acordo coa proposta. Ben é certo que últimamente, no marco da prevención de incendios, as entidades locais asumimos cada vez máis competencias sen os medios e os recursos necesarios para facelo, pero non por iso debemos de deixar de cumprir coas nosas obrigas. Técnicos do Concello traballan a diario para abarcar esta problemática, pero ás veces non resulta tan doado como nos gustaría. Aínda así, poñeremos todo da nosa parte e imos apoiar a proposta. Bueno, moitas grazas. Pasamos entón a votar a proposta. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao último apartado, como sempre, é o de recursos e preguntas. Ten a palabra o BNG. Sí. Moitas gracias. Sí. Comezando... Perdón. Claro, o Partido Socialista quere presentar unha moción por urxencia. Bueno, pues como sempre, expoña a urxencia da moción, votamos a urxencia, en caso de que prospere, pues continúa ca exposición de motivos e senón, pues, decae. Le expoña moi brevemente a urxencia, por favor. Dende o Grupo Municipal Socialista de Rianxo queremos deixar constancia da nosa profunda preocupación polo feito de que unha solicitud presentada polo Rexistro Oficial enviada por correo electrónico e que cumpre coa normativa vixente non fose considerada para a súa inclusión na orde do día da sesión ordinaria deste pleno. A solicitude refírese á comparecencia do tenente de alcalde e concelleiro de Cultura, don Julio Alcalde Hermo, para dar explicacións públicas sobre unhas acusacións gravísimas vertidas dende as redes oficiais do Concello e dende a súa propia rede, nas que se acusan concretamente a este voceiro de suplantación de representación institucional, acusacións que afectan a convivencia democrática, a reputación institucional e a verdade dos feitos. Entendemos que este tipo de situacións non poden resolverse mediante comunicados sesgados, lecturas interesadas ou mensaxe en redes sociais, senón que deben debaterse e aclararse nun espazo institucional e público como é o Pleno, onde a veciñanza poida escoitar de forma directa e sin intermediarios. Consideramos que a negativa a incluir esta comparecencia é unha mostra de falta de transparencia e un intento deliberado de eludir responsabilidades políticas, cando o lóxico sería facilitar a explicación pública de quen fixo as afirmacións e, sobre todo, de quen fixo as acusacións. Por todo iso, reiteramos que esta comparecencia debe producirse no Pleno como órgano de control e de expresión democrática por excelencia. E exiximos ao Goberno local que non obstaculice o seu debate, pois está en xogo algo máis que un desacordo político. Está en xogo a credibilidade e o respeto institucional do Concello de Rianxo. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas gracias. Simplemente por matizar, non é certo o que di e confunde, ademais, o seu descoñecemento dos procedementos con falta de transparencia por parte do Goberno ou con carácter, como ten dito en moitas ocasións, autoritario, dictatorial, malo, malísimo, por parte deste alcalde. Vostede presentou unha solicitude que errónea, que señor secretario, estou intervindo, entendo que o debate se faga se é aprobado ou non, ou hai debate se non é aprobado. Teño que volver a recordar e que o alcalde pode tomar a palabra cando estimo oportuno na sesión plenaria. Unha mostra máis de que sigue descoñecendo cal é a normas de funcionamento desta casa. Ademais, como lle estaba explicando, vostede presentou unha solicitude formalmente errada. Vostede o que tiña que ter feito, no caso de que quixera, era traer a este pleno unha moción, unha proposta, na que sometera ao acordo do pleno a comparecencia dun conselleiro delegado. Vostede non fixo eso, vostede presentou unha solicitude de comparecencia. Iso non ten lugar, porque primeiro o pleno ten que avaluala e aprobala de ser o caso. E no caso de que a aprobara, o comparecencia teria lugar ao pleno seguinte. Iso é o que di a normativa vixente. Vostede, por tanto, se presenta unha solicitude que non carece de fundamento xurídico e que está errada nas formas,
pois non pode atribuirlle a esta alcaldía, nin ao grupo do goberno, nin a ningún técnico desta casa que pretendan obstaculizar a súa labor. Simplemente fixo un trámite errado, agora está rectificando e facendo o trámite que corresponde, que é someter ao pleno a comparecencia do tenente alcalde. En caso de que fora aprobada, primeiro, que pasara a urxencia que fora aprobada, comparecería no seguinte pleno ordinario. Pero isto é o que tiña que ter feito. Non o fixo outra cousa e, por tanto, non hai lugar a presentación do que vostede demandaba, nin hai ninguna intención de obstaculizar nada. Se non creo que lle dixo, ten aí o ordenador, pode consultar a normativa vixente ou solicitar cantos informes xurídicos estima oportunos para maior tranquilidade súa. Pasamos, en todo caso, a votar a urxencia desta proposta que plantea a viva voz o Partido Socialista. Votos a favor da urxencia, Partido Socialista, votos en contra da urxencia, Rianxo Común, Partido Popular e BNG. Pasamos agora aos rogos e preguntas, empezando polo BNG. Moitas gracias. Empezo polas preguntas. En primeiro lugar, preguntamos novamente polo mercado municipal. Como resultou a nova oferta de postos vacantes do mercado? Cales foron o número de postos ofertados e cantos novos se adxudicaron? En caso de que esta resposta sexa negativa, como tememos, instamos a abordar este tema na vindeira mesa do comercio. A seguinte pregunta é se hai novidades sobre o Pexón, como están avanzando os trámites e se teñen realizado xuntanzas con urbanismo para avanzar no proceso. A seguinte pregunta é en canto ás áreas comúns do polígono de Rianxo, as zonas verdes, moitos depende a súa conservación do Concello, sobre todo en época de perigo de incendios que pode afectar a parcelas construídas. Tamén depende do Concello instar, entendemos, aos empresarios, donos das parcelas, a cometer nas súas propiedades as limpezas. Entendemos e vemos que Rianxo en Común, o Goberno, non está facendo nin unha cousa nin a outra. Polo tanto, teñen pensado facer algo ao respecto. E a seguinte e última pregunta, en Rianxo, penúltima, perdón. En Rianxo temos moitos e moitas deportistas, tamén é alto o número de deportistas rianxeiros e rianxeiras que acadan logros nacionais e internacionais. É o caso, por exemplo, de Eric Martín, que recentemente ven de ser subcampión de Europa de Kung Fu. Por que non se recibiu a este deportista da maneira institucional como corresponde? A última pregunta é referente ao SAF, ao Servizo de Axuda no Fogar. Queremos saber que información ten o Concello respecto da seguridade das traballadoras deste servizo, do Servizo de Axuda ao Fogar. Teñen constancia, coñecemento de avisos sobre situacións de acoso, de abuso ou de risco do mesmo hacia as traballadoras? Que protocolos ten a empresa para que as traballadoras poidan facer a notificación destas situacións? Que protocolos ten a empresa de actuación sobre medidas a levar a cabo tanto de prevención como de resolución? E por último, as traballadoras van soas aos domicilios? E paso entón aos rogos. A fonte do Campo de Arriba está nun estado lamentable, rogamos acedan ao seu correcto acondicionamento. O seguinte rogo en canto á ponte de Catoira, todos coñecemos a súa situación. Nestes momentos de época estival, os atascos agudízanse e empeoran a situación. Polo tanto, rogamos que se insista o que sexa necesario na Deputación da Coruña para que se poña unha solución pronta e inmediata. A Federación de Montañismo ven de anunciar unha inspección nos sendeiros homologados de todo o país. Rogamos que se acondicionen os sendeiros de Rianxo que se atopan nun estado tamén deficiente.
A deixadez no sendeiro que recorre o río Té parecenos preocupante, por non falar do tramo que pertence ao camiño do programa Apejo, que está inaccesible. Rogamos de forma inmediata se proceda ao seu acondicionamento para que mínimamente se poida transitar por el. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Vamos a comenzar cas preguntas. Con respecto a con respecto a parada de autobús que temos aquí en Rianxo, temos en teoría unha parada de autobús oficial cunha marquesiña chea de papeles e de propaganda, e depois temos outra parada de autobuses que, bueno, que se traslada de forma provisional cando hai festas, cando hai... Entonces, o que queríamos saber é que si nesta temporada vai quedar en Setefogas habilitada como parada de autobuses, o que pedimos que se actúe e que se acondicione cun lugar para que os usuarios poidan resguardarse, porque vemos que a xente que está desperdigada por aí e non sabe moi ben ás veces cal é a parada en sí. E unha pregunta que temos é de cando a parada de Setefogas está habilitada, a parada oficial a que está na zona do supermercado que hai por ali e do bar, nesa zona podes aparcar ou non? Porque aí pérdense en Setefogas pérdense plazas de aparcamento cando se habilita a parada ali e non se recuperan na zona da parada oficial. Entón, queremos saber como se actúa nestes casos e se se vai a modificar a señalización existente. Transmítenos os veciños e, bueno, constatamos que xa romperon varios listóns dos bancos da Ribeira, os bancos novos que se montaron e que se instalaron aí na fachada. Queremos saber se vai pedir responsabilidades ao fabricante polo deterioro deses elementos. Tamén queríamos saber quen asume o gasto de subsanación das deficiencias. Porque, en teoría, estes bancos viñan a sustituir os anteriores, que eran de madeira, que tiñan máis mantenimiento, pero, bueno, vemos que nestes tamén hai que actuar, e, bueno, constanos que non son do agrado da xente. E se van a seguir comprando, queremos saber se se vai a seguir mercando o mismo modelo, se se vai a cambiar a tipoloxía de banco. Bueno. Outra pregunta con respecto a unha moción que xa presentáramos aquí este grupo referente ás melloras que necesitaba tanto a igrexa parroquial como a capilla de Guadalupe. Quedárase nesa moción de instar ao Concello a chegar a acordos e intentar tramitar, encauzar un convenio ou algunha actuación ou algo tanto involucrando a igrexa como ao Departamento de Cultura da Xunta. Entón, queríamos saber se hai algún avance ao respecto nese senso. Pero aquí tamén en anteriores plenos traeranse varias preguntas e queixas nas riadas pasadas do inverno pasado na zona do río Té. Pois, bueno, as riadas deterioraran varias pontes, desfixaran parte do camiño. Entón, queríamos saber se están solucionadas e correxidas esas deficiencias. Pois, bueno, a hora de actuar é agora no verán, porque no inverno ali é moi complicado. Queremos saber como se atopa a problemática das obras da ponte de Catoira. Queríamos saber se houve algún tipo de aviso, xuntanza de coordinación ou algunha comunicación por parte da Diputación da Coruña ao respecto de cara ao Concello para coordinar algunha serie de sinalizacións, actuacións. Queríamos saber se ten fecha de previsión ou se hai algunha fecha de previsión de finalización das obras ou cal vai ser a dinámica a seguir. Tamén
isto máis ben como un robo, pregunto. A pantalla LED que está aquí no campo, na zona próxima para dos taxis, creo que é de Arousa Norte, esa pantalla. Entonces, consideramos que o sitio actual que non é apropiado, porque non aporta nada, moita xente descoñece, non ten unha visibilidade para que é o elemento en sí, que é un panel informativo. Entonces, consideramos que hai zonas que se adecúan mellor para eso, como noutras zonas aquí do campo, como máis próximas ao xuntamento, así que ten máis visibilidade e que podería aportar e ser máis beneficiosa. Queríamos saber se é posible dotala de contido propio para a promoción interna de Rianxo, poñéndolle a información do verán cultural, de actividades que se van a facer, de avisos de actos, competicións, novas en xeral, darlle máis contido e máis utilidade. Se hai forma de poder aumentar ese cartel publicitario. Aquí vamos a ver. Temos aquí unha serie de rogos na zona dos petroglifos das Mámoas. Temos varias queixas de que o estado non é apropiado, que hai moita maleza nesa zona. Entonces rogaría que se acondicionara a contorna para que a xente, veciños e visitantes, poidan visitar a contorna. Agora no verán, hai moitas actividades no Concello, moitas competicións, e o que vemos é que se destinan os contedores marróns para usos que non se deben. Xa veo a colación aquí en plenos anteriores, pasoume este fin de semana que na praia, con motivo así do campeonato que hai, moita xente viña a preguntar onde podía depositar os refugallos de plástico, de cartón, e non lle supemos dar unha contestación axeitada, e non había os contenedores axeitados para poder depositar. Entón, solicitamos que se adecúen os contenedores necesarios e que se habiliten os lugares apropiados para facer a separación a orixen e axudar a reciclaxe de toda a basura. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Permítame romper un poquinho esa forma de funcionamento do pleno que tanto me recorda e agradecerlle a valiosa participación e aportación que a nosa concelleira Elena leva facendo nos últimos plenos, e que por motivos laborais este será o seu último pleno como representante pública do Partido Socialista de Rianxo. Desde aquí queremos recoñecer o seu compromiso, profesionalidade e dedicación ao longo deste tempo, e só podemos dicirlle moitas gracias, Elena, e moita sorte nos teus novos retos. No que corresponde ás preguntas, a veciñanza creo que se está poñendo en situación de duda o plan de limpeza, e se preguntan como é posible que en un tramo de 200 metros no mesmo lugar se limpe a fronteira dunha casa e en cambio a que está xusto enfrente non se faga. A pregunta é, podíamos decir que o plan de limpeza e mantemento, podíanos decir o plan de limpeza e mantemento do segundo semestre? Imos empezar en agosto e ainda non está publicado. E, sobre todo, podíanos explicar cal é o criterio dese plan. O outro día, nesa comisión extraordinaria que solicitamos, o tenente alcalde nos decía que vostedes non facían limpezas festivas, como se facía antes, e as cales denunciaban, pero, en cambio, vostedes ían antes das festas, co cual non sabemos se son propiamente festivas ou son limpezas prefestas. Podíanos decir cal é o criterio dese plan? A segunda pregunta, cando teñen vostedes actualizar o portal de transparencia e publicar os acordos incluídos os dos órganos unipersonais?
Recórdolle que este era un punto do seu programa de goberno, o cal sería interesante de cara á veciñanza, sobre todo de cara a aquela que non o coñece, que pudera comprobar se prometen e cumplen. Pregunta reiterada, creo que por sexto pleno consecutivo, a ordenanza fiscal número 12. Aínda a día de hoxe non temos a información solicitada, co cual este grupo vai a tomar as accións necesarias para poder conseguila mediante un comunicado ao valedor ou valedora do pobo. Levamos xa moitos meses sufrindo esta situación e, a pesar de que seguimos presentando propostas, pues, vemos que a negativa do goberno a darnos pues, está presente. Que pasa coa aplicación desa ordenanza? Si se aplica ou se non se aplica, o alcalde estaría incumplindo aquilo que nos dixo que era función súa o seu cumplimento, e se se aplica, está o facendo de forma errónea, co cual, ca repercusión que pode ter eso a nivel municipal. Queremos saber exactamente que están facendo e como. Xo preguntamos moitas veces e esperemos que desta podamos ter a resposta. Por que decidiron cambiar a ubicación dos bancos da Ribeira? Colocárnos de forma errónea a primeira vez, se lle dixo en pleno que non se cumpría a accesibilidade, creo que se nos reprobaron de forma considerable e resulta que agora vemos que os bancos se colocan nun sitio que realmente é o que cumple a normativa, co cual supón eso un estrés, eso sí que supón un estrés para o traballo do persoal municipal que ten que facer a mesma tarea dúas veces. Nos pregunta a veciñanza que concepto ten este grupo de goberno sobre a praia sen fume e que tipo de situacións e actuacións está prevendo este Concello para garantizar que realmente Rianxo teña ese espacio nas súas praias sen fume e que publicou o alcalde nas súas redes sociais. Pregunta, cando vai licitar o Concello de Rianxo o servicio de recollida de lixo e limpeza viaria? Se o novo contrato menor que vostedes firmaron por un importe aproximado de 17.000 euros recolle un plazo de execución de 16 semanas, prorrogables en base a unha serie de situacións, falamos de 4 meses. En cambio, na documentación que vostedes nos entregan e que é pública, fan mención a que cerca deses 518.000 euros do post-25 se van a sufragar nos costes deses servizos. Van a licitar o servicio en 2025, tal como afirmaron na documentación entregada e reiteran de forma continua. Pregunta número 2. Volvemos a insistir. Cal é o estado de implantación do contenedor marrón no noso Concello? E cal é a situación desa licitación conxunta con Boiro e Pobra que en xaneiro vostede de 2025 afirmaba que era cuestión de meses? A pregunta é cantos meses máis? Pregunta, o Concello de Rianxo tratou de chegar a algún acordo con Portos de Galicia para a xestión e organización das festas do Carmen, xa que vemos que no 2024 na documentación que nos envían tuvo que afrontar unha multa de cerca de 6.000 euros. Pregunta número 4. Por que o alcalde non executa os acordos plenarios aprobados pola Corporación Municipal e que lles afecta ás asociacións de comerciantes, entre outros? Por que o alcalde non cumple cos acordos que en este pleno se adoptan e só dá viabilidade a aqueles que é de interés para o seu goberno? Considera o alcalde que este é un aspecto de boa gobernanza? O PSDG de Rianxo presentou unha moción para saber o gasto real que debe afrontar o Concello en concepto de reequilibrio coa empresa que suministra o servicio de abastecemento e saneamento. E non dispoñemos a día de hoxe ese importe, nin vemos intención de facelo. Cal é a situación actual con esa empresa referente a ese reequilibrio, xa que esta empresa está asumindo a xestión e mantemento de máis rede municipal nova? Non se lle está pagando o que hasta 2023 se viña percibindo a empresa por a non aplicación do IPC e que supón unha deuda importante. Necesitamos de forma urxente
tanto este grupo municipal como a veciñanza de Rianxo que se aclare cal é a situación no contrato de abastecemento e saneamento. Cal é a débeda actual que ten o Concello de Rianxo con esa empresa. Cal é o resultado da bonificación dos novos establecementos de Rianxo? Esa proposta que vostedes propoñían para incentivar o asentamento e implantación de novas empresas, queremos saber cal é a situación actual. Cando é a inauguración das vivendas dos mestres? E se ten pensado vostede invitar a Corporación Municipal a ese acto institucional? Pregunta, que pasa coas obras de Vilasún? Que pasa coa obra de Villanustre? Que pasa coa obra de Tronco? Que pasa coa obra de unificación dos baixos da vivenda dos mestres? O Concello, máis menos, facendo un cálculo sin ser moi aproximado, sobre 800.000 euros sin executar. Entón, queremos saber cal é a situación desas obras. Podían aclararnos a que se debe a contradicción no seguinte documento. Na resolución da Alcaldía 16/2025, achega municipal do Servicio de Vixilancia de Praias. Leo textual. O 6/6 do 2025 notificouse ao Concello a concesión da subvención para o Servicio de Vixilancia de Praias 2025 por un importe de 11.397 euros. Esta axuda representa o 32,82%. Espera un momento que se cortou a emisión. Abre, pero abride. Abre que ahora non entra, non debía entrar, entrou solo. Único por ela. Daste a volta e aproveita. Que? Propoño sistema rotativo no verán. ¿Qué? Hostia, cuidado, si tienes calor, aquí non che dijo nada, Aquí... ¿Qué? No, ti, escoita, ben, moi ben por vos. Sí. Sí, no? Aquí tamén notase... Bueno... Solo faltan 30 preguntas. Solo 30, no, 80. ¿Sí? ¿Qué? No puedo. Xa estamos outra vez, pode seguir. Grazas, señor alcalde. Desde que punto exactamente retrocedo? A último que tiña, a último que estaba lento. Vale. Podíanos aclarar a que se debe a contradicción no seguinte documento. Resolución da Alcaldía 16/2025, achega municipal do Servicio de Vixilancia de Praias. Leo textualmente. O 6/6 do 2025 notificouse ao Concello a concesión da subvención para o Servicio de Vixilancia de Praias 2025 por un importe de 11.397 euros. Esta axuda representa o 32,82% do orzamento elixible do proxecto.
Debido a que, finalmente, a subvención resultou concedida por un importe inferior do previsto, modificouse as condicións e o orzamento do servicio, de modo que agora ascende a 18.143,95 euros. En consecuencia, a axuda destinada é de 5.954,84 euros, un 32,82% do gasto, e a achega municipal de 12.189,11 euros. Con respecto ás subvencións ás AMPAs, por que non se executaron en 2024, como se lle advirteu no momento que se modificou o Plan Estratégico de Subvencións? Está reflexada a subvención directa, a subvención nominativa e tamén se reflicte a posibilidade de utilizar a concurrencia competitiva. Cal é o motivo de manexar esas tres opcións cando realmente vostedes o que queren é executar a concurrencia competitiva? Por que non se permite que sea prepagable ao 100% e manexades porcentaxes do 80% e do 20%? E por que non se dá libertad ás AMPAs mediante ese tipo de axudas para afrontar a posible concurrencia a outras subvencións, caso da Diputación ou caso da Xunta de Galicia? E podíanos aclarar exactamente a que período lle vai afectar esa concurrencia, se é a 2025 ano natural ou se é o curso 2025 e 2026, porque algunhas das situacións que aí se expoñen non lle vai permitir ás AMPAs a súa xustificación. E aparte, nos gustaría que lle botaran un vistazo ás valoracións, porque creemos que hai AMPAs que non van ser capaces a conseguir unha aportación ou non son capaces a chegar ao máximo, inclusive, aínda que fagan todos os proxectos de colaboración co Concello e aqueles proxectos que vostedes reflexan nese proceso de concurrencia. Un verán máis, señor Bustelo, cal é a súa proposta para a praia de Cans? Cal é a súa proposta para facilitar o acceso ás praias aos rapaces e rapazas máis alexados do núcleo ou das zonas de praia? Recordamos que estes son 2 puntos do seu programa electoral. Recordamos tamén que é importante que vostedes o publiquen para que a xente poida valorar de novo se prometen e cumplen. Alguén nos podía explicar o acontecido estas semanas co solapamento de cartelería? E facemos mención ao que ocorreu ca Festa da Xouba. Cal é exactamente a programación da Festa da Xouba? Quen fixo a programación da Festa da Xouba? Quen diseñou o cartel da Festa da Xouba? E como é posible que unha actuación que está reflexada en 3 lugares distintos, con 3 horarios distintos? E iso dá lugar a que o día da actuación que tivemos aquí no campo, pois moita xente dera volta e marchara porque a actuación ainda non empezara como estaba proxectada nun dos carteles, e ademais no cartel que máis se promocionou. Con respecto aos rogos, rogamos, en primeiro lugar, que nas vindeiras festas da Guadalupe, por favor, nos especifiquen con un distintivo claro e visible para que podamos poñer nos nosos coches cos días exactos e horas exactas cas que imos poder dispoñer dese aparcamento facilitado polo Concello para acceder aos actos, e recordarlle ao alcalde de Rianxo que este grupo municipal polo menos asiste a todos os actos que hai durante todas as festas. E o facemos porque 2 destes 5 concelleiros foron multados por usar ese espacio, sabendo que había un email interpretativo do alcalde sobre o uso dese espacio. Entendemos que, e por suposto foi pagada, o que rogamos é claridade por parte da alcaldía e que se nos dé algún distintivo e nos expliquen de forma clara para facilitarlle a quen fai esa labor de vigilancia sobre ese espacio, pois que teña en conta que temos autorización. Rogo sobre o paseo marítimo por segundo ou terceiro pleno consecutivo, e xa en plenos anteriores o voceiro do Partido Popular e a voceira do partido do BNG xa o fixeron e o refrendaron. Desde este Grupo Municipal Socialista rogamos e creemos que por terceiro pleno consecutivo que se procede de forma urxente ao arranxo da ponte de madeira do paseo marítimo á altura de Té,
que continúa a presentar un estado lamentable, con táboas rotas, puntas que sobresalen, converténdose nun risco evidente para a veciñanza que transita por ali a diario. Somos coñecedores de que existe un proxecto aprobado e mesmo dunha solicitude de subvención para acometer esa actuación. Porén, ligar a reparación dunha infraestructura tan utilizada e perigosa a unha subvención é, como mínimo, unha irresponsabilidade, especialmente cando falamos dunha cuestión de seguridade cidadá inmediata. Cando alguén cae por culpa dunha táboa solta, non queda moi tranquilo sabendo que hai unha subvención en trámite. O que queren é a resolución inmediata. E se lle ven advertindo, creemos que dende os últimos 3 meses. En lugar de aproveitar a proposta, mellala, vostede o que fai opta por ou rexeitala ou non tela en consideración. Así que nós somos partidarios de que hai que poñer máis luces, evidentemente favorable, pero tamén hai que ter máis responsabilidade. E rogamos que se solucione o estado do firme do paseo marítimo tal e como lle presentamos nunha moción. E recordo que esa moción non foi aprobada por ningún dos grupos da oposición. Faga vostede un proxecto por fases, remodele o paseo marítimo tal e como propoñía aquela moción e evite situacións como a que se deron onte no paseo marítimo, donde unha muller caeu, por sorte, non con demasiados daños físicos, pero sí con daños materiais. E iso tamén lle repercute no coste e na imaxe do propio Concello. Dende o Grupo Municipal Socialista rogamos que se actúe de forma inmediata para solucionar os problemas de canalización de augas na zona da Atalaya, na parroquia das Ados, onde cada inverno a situación repítese sen resposta. Acumúlase agua nas vías e remata por inundar viviendas e mesmo negocios da contorna. Non estamos falando dun problema menor nin puntual, senón dunha deficiencia estrutural que está a causar danos materiais e preocupacións constantes ás familias afectadas. A estas familias xa non lle vale a visita de rigor nin a promesa de que se solucionará. Queren feitos reais e garantías de que as súas vivendas non se van a inundar, de que os seus negocios non se van volver a inundar. A finalización das obras de Cartumil e a Cruz. Dende o Grupo Municipal Socialista rogamos que se proceda á finalización inmediata das obras nos núcleos de Cartumil e a Cruz en Taragoña, xa que a situación de paralización ou inacción está a xerar malestar e incerteza na veciñanza. Entendemos que os prazos de asentamento do terreo poden ser necesarios nalgúns casos, xa que en outros que son nos que vostedes licitan, eses prazos de execución en obras similares son de 3 meses. Entendemos que se as obras son similares e os prazos de execución son similares, non entendemos por que en Cartumil e a Cruz se achaca un problema de asentamento e en outras obras non temos esa explicación e se executan en tempo e forma. E, sobre todo, que finalicen as obras, que non lle digan aos veciños que se está a asentar o terreo cando a obra aínda non está completa. Que lle estamos mandando un mensaje que van ter que esperar outros 3 meses a que se asente esa obra. Cumplan vostedes coa responsabilidade, non engañen a veciñanza derivando esa situación en excusas sobre asentamentos, e iso é o que pasa cando os servicios municipais no verán están saturados e deciden iniciar unha obra. De igual forma, lle recordo que cumpla vostede o que lle dixo en novembro aos veciños de Taragoña sobre a obra de execución da Coviña. Creo que hai 8 meses de espera e donde a xente está esperando a que se execute. Fixémolo antes nunha moción, reiteramos que xa foi exposto por os outros grupos municipais, pero nos vemos na obriga de que hai que facelo. En comisión, nesa comisión que tuvemos o luns pasado, donde se expoñía esa proposta do Grupo Socialista sobre a fachada que lle afectaba a Punta Fincheira con Quenxo, se facía mención a que ese non era un camiño de titularidade municipal. Entonces, eu creo que necesitamos unha aclaración ao respecto, porque no inventario de camiños sí que aparece reflexado como un camiño de titularidade municipal, tal e como defendía o Partido Socialista. Entón, entendemos que é responsabilidade do Concello. En todo caso, entendemos que ten que ser así, porque senón non teria sentido que Costas lle dixera ao Concello de Rianxo que ten que presentar un proxecto. Rogamos
que cumplan vostedes coa súa responsabilidade de garantir a seguridade da veciñanza e señalicen ese espacio como zona peligrosa e poñan e balicen e tomen as medidas oportunas que consideren, pero garanticen que a xente poida transitar de forma segura. Xa caeu unha persona, parece que a este goberno lle dá absolutamente igual a seguridade, están pensando vostedes en pichar e asfaltar e pensen vostedes na seguridade da veciñanza. Desde o Grupo Municipal Socialista rogamos que se proceda a dar cumprimento efectivo aos acordos aprobados nas diferentes mocións debatidas e votadas en sesión plenaria, independentemente de quen as propoña, xa que unha vez aprobadas pasan a formar parte da vontade do Pleno, máximo órgano de representación democrática do Concello. É preocupante constatar que moitos dos acordos aprobados nos últimos meses seguen sin executarse, nin se dá información clara sobre o seu estado de cumprimento. Esta situación desprestixia a propia labor plenaria, xera frustración entre a veciñanza e evidencia unha falta de vontade política para cumprir o mandato do Pleno. Solicitamos que se elabore un seguimento público e periódico dos acordos plenarios, indicando o grado de execución de cada un deles, os prazos estimados e as causas dos posibles atrasos. Non se pode utilizar o Pleno como mero trámite para aprobar mocións que logo se ignoran. A responsabilidade institucional exixe respeto aos compromisos adquiridos neste salón. Dende o Grupo Municipal Socialista rogamos que se intensifique a limpeza e desinfección dos colectores do lixo no municipio. Sabemos que se está facendo un traballo, pero rogamos que se intensifique e se diversifiquen as zonas. E, sobre todo, que se deciden lavalos por orden do Concello, por orden municipal, por orden do presidente da corporación, non se faga en terreno de portos, que se busque un espacio de titularidade municipal para facelo. Rogamos se faga unha campaña de difusión de uso do servicio de punto limpo. En San Xoán se levou a cabo unhas actuacións que foron notificadas ao Concello, co cual nos xenera dúdas sobre a política medioambiental que leva a cabo este Concello. Hai un punto limpo que debemos de potenciar, que debemos de anunciar, que lle debemos de facilitar á veciñanza para o seu uso, e rogamos que así sexa e cumplan co seu cometido. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Vou empezar por o último grupo que interviu, que é o Partido Socialista. Sí, pero temos que acabar primeiro nós e despois damoslle turno para que comente o Rojo, vale? Comenzando polo Partido Socialista, como comentaba, tratarei de dar resposta a algunhas das cousas que se comentan, variopintas, pouco coherentes algunhas delas unhas con outras. En todo caso, tratarei de contestar algunhas das cousas, non? A parte, cóstame diferenciar o que é rojo, o que é pregunta, en algúns casos se hai unha cousa ou vai a outra, pero, bueno, do que fun capaz de apuntar, vou tratar de dar resposta. Falaba, por exemplo, dunha obra pendente na Coviña. Vostede debera conocer o proxecto no que esta obra está incluída, debera ver a diario os obreiros traballando nesa obra, simplemente que están no outro punto da parroquia. Hoxe mesmo estaban traballando ali e levan toda a semana, por tanto, non dous sitios a vez non poden estar. Cando acaben un punto, irán para o seguinte, como é lógico, non? Comentaba tamén as obras de Cartomil e da Cruz, un traballo, unha actuación moi importante que se ven levando a cabo nestes últimos meses, que da cal non se preocupou hasta este momento da hora, supoño que porque lle interesa. En todo caso, as obras están prácticamente finalizadas, máis alá da reposición do firme que queda. Están as vivendas todas conectadas xa á rede de abastecemento de agua, a nada terán acceso á auga municipal, cousa que non pasaba ata fai pouquiños meses, non? Sacaba incluso un rojo que ten que ver coa canalización das aguas á altura da Atalaya, un rojo que en todo caso lle debería dirigir á Deputación, que é o titular da vía, que é o titular da recollida das pluviales nesa vía, e con cal cos técnicos da Deputación, ademais, xa fomos visitar a zona en distintas ocasións para abordar esa problemática, pero animo en todo caso a que tamén insista na Deputación de que velen por resolver esa problemática da mesma maneira que o facemos nós.
Mencionaba tamén, por suposto, a ponte sobre o paseo marítimo, e máis é curioso, non? Afeáballe no turno, na parte de mocións, afeáballe a outros grupos que no seu día non votaran a favor dunha moción súa para unha cuestión parecida ao que se presentaba. Bueno, vostede hai unhas semanas votou en contra dese proxecto que permitirá cambiar a ponte de madeira e máis outras actuacións no entorno, non? Vostede votou en contra deso, supoño que cando votou en contra non lles... Abstuvémonos. Rectifico, non votou a favor da actuación que se vai levar a cabo, supoño que naquel momento non lle preocupaba tanto a seguridade dos veciños e veciñas e ademais creo que non é cuestión de risa, non? Comentaba tamén solapamentos na cartelería, é dicir, bueno, en fin, quero dicir, a cartelería que temos dá conta dos eventos que hai, estou seguro que en algunha circunstancia pode haber errores que a persoa que redacta os distintos carteles pode cometer, como calquera outro pode cometer calquera outro error. Non creo que sea motivo de noticia. O que é motivo de noticia é que teñamos unha cartelería tan abundante que, en todo caso, dá conta tamén dunha programación festiva e cultural abundante e da que nos sentimos orgullosos. Aí non atopamos problemas. Vostede que xa se atopa en comparación ao que facían vostedes con eventos destes hai pouco tempo, non? Preguntaba tamén, facía distintas preguntas sobre a convocatoria de axudas ás AMPAs que non creo que non debo aquí contestar, simplemente porque a convocatoria está publicada, as bases están publicadas, ten aí toda a información a respecto desta nova liña de axudas que imos poñer en funcionamento dende o Goberno, unha liña de axudas que ademais foi previamente tamén abordada cas propias AMPAs, remitido borradores e traballada con eles, non? Por tanto, estamos contentos de que por fin se poidera sacar e toda a información que queiran sobre a mesma teñen a súa disposición no boletín oficial da provincia. Non entendín para nada a contradición á que aludía sobre a contratación de socorristas, por tanto, non lle podo contestar. Xa contestei aquí porque hai socorristas, cales foron as circunstancias que motivaron esa contratación, que foi que non se pideu unha subvención por un importe maior ao que finalmente nos concederon, por tanto, tuvemos que amoldar a perspectiva que tiñamos, porque non podíamos con fondos propios asumir todos os areas do Consello, non? Por tanto, non sei a que se refería, simplemente isto. Facía tamén unha relación de obras polas que preguntaba que pasa, sin moito máis detalle. A maioría das obras que lle escoitei teñen que ver con, están financiadas co POS da Diputación e, por tanto, a maioría delas, se non todas, están pendentes de que a propia Diputación aprobe as obras. Nós non podemos iniciar unha licitación dunha obra sin que a Diputación aprobe o proxecto. Deberá sabelo. En todo caso, da mesma maneira que outro, cando vai a arrojar pola atalaya, pode aproveitar para preguntar polo estado desas obras, non? Desconoso, non lle podo trasladar aquí cal é a situación respecto de Viacua. Mirarei, preguntarei aos técnicos cal é esa situación pola que pregunta e trasladaremoslle esa información, non? Preguntaba polos acordos plenarios. Os acordos plenarios vanse executando na medida na que podemos, para mostra algunhas das cousas que estou relatando ata o momento, non? Preguntaba tamén se hai algún tipo de acordo co Consello con Portos. Nos con Portos presentamos un proxecto para a instalación das distintas barracas e postos, etc. Portos, vemos con eles as distintas circunstancias e a partir de aí, ás veces danse ocupacións no marco da festa, o mellor podense dar algún tipo de error, algún tipo de ocupación que non sea coherente co proxecto, e iso pode ser susceptible de sancións, como calquera de nós, como comentaba antes, por exemplo, pode ser sancionado por calquera cousa, non? Por tanto, entendemos que non hai tampouco un problema que haxe que abordar con Portos neste sentido, e as festas vanse desenvolvendo nese ámbito sin maior problema desde o meu punto de vista, non? Preguntaba unha vez máis, e contesto unha vez máis, sobre o contenedor marrón. O contenedor marrón é un proxecto que se vai abordar conxuntamente, como xa lle dixen, cos municipios de Boiro e da Pobra, que se vai implantar e que vai empezar a recollida, se todo vai ben, o próximo 1 de setembro, unha mostra do traballo entre as distintas administracións, a pesar de non ter o mesmo color, pero que compartimos a vontade de traballar conxuntamente e de que a mancomunidade sexa unha mancomunidade de servicios. Isto, aínda que é fácil de dicir, é difícil de facer, pero para mostra un botón e axiña teremos esa
traballo conxunto cos outros consellos para abordar isto. No mesmo sentido, tamén a licitación do lixo trataremos de que sea conxuntamente como saia, senón será de maneira particular en función tamén dos intereses dos seus consellos. Neso estamos traballando como se traslada tamén en cada pleno, mantendo a mesma perspectiva que tiñemos e que vostede mesmo mencionou, non? Desconoso se houve algún cambio sobre a ubicación dos bancos da Ribeira. Comprenderá que non me dedico día a día a supervisar a instalación destes bancos. Preguntarei se houve algún error que se subsanou ou se atopou unha ubicación mellor que a originalmente prevista, ou a que se debe eso polo que vostede pregunta, pero entendo que están ben colocados. Se era a dúda que planteaba, que non sei se era esa a dúda que planteábamos, non? Sobre a ordenanza número 12 contestei largo e atendido tamén durante todos os plenos previos, entón remíteme ao que xa contestar. Tamén xa teño contestado sobre o portal de transparencia, estáse traballando para avanzar neso, hai unha diagnose feita ao respecto e vai seguindo traballando, pero comprenderá que os distintos departamentos teñen traballo abondo diariamente e non poden afrontar toda a vez, cando ademais se trata non de facer actualizacións ou facer modificacións, trátase de empezar de cero. O portal de transparencia a día de hoxe está carece de información, e carece de información non destes últimos 2 anos, carece de información desde que se fixo. Entón, empezar de cero a abordar unha situación desas características pois leva certo tempo e implica deixar outras tareas do día a día que son, se cadra, máis apremiantes para o conxunto da veciñanza sen perxuízo da necesaria transparencia, non? E tamén preguntaba unha vez máis tamén polo plan de limpeza e mantemento. O plan de limpeza e mantemento non exactamente do segundo trimestre, senón da segunda, o que é unha segunda volta por todos os núcleos, anunciarémolo a semana próxima, e o criterio que temos é claro e se o trasladamos continuamente, que é chegar a todos os puntos o máis rápido posible cos medios que temos. Eso estamos facendo. O resultado, eu creo que en termos xerais é positivo, máis alá de pequenas circunstancias que se poidan dar, e durante a próxima semana anunciaremos a segunda volta que se levará a cabo nas próximas semanas, na próxima metade do ano, cando creo recordar que tampouco non hai moita afluencia de festas, pero igualmente iremos limpar a todos os sitios, como non pode ser de outra maneira, non? Preguntábase tamén pola pantalla instalada aquí no campo. Non é exactamente unha pantalla que tamén, senón que é pretende ser un elemento co que se poida interaccionar, que se poida buscar información, etcétera, etcétera, non? Aí vanse poder cargar contidos propios, pero estamos pendentes de que se arranxe un problema que ten para poder habilitar esa función, e ademais está en coordinación tamén con outra plataforma, con outra pantalla instalada no interior da oficina de turismo. Entón, unha vez que eso todo este resolto, esa interacción este resolta, será doado cargar este tipo de contidos propios, carteles festivos ou calquera outra información relevante para a veciñanza especificamente de Rianxo. Buscouse un sitio, seguro que é opinable o sitio, en todo caso buscouse un sitio que reunira unha serie de criterios. Por un lado, que non obstaculizara o tránsito peonil, que non dificultara a accesibilidade. Buscouse que estuvera próximo á oficina de turismo, dado que esta interacción que se busca, entre comillas, permite suplir unha oficina de turismo cando esta está pechada. Entón, se unha persoa chega á oficina de turismo nun horario no que non está aberta, pois que se poidera dirixir a este elemento e atopar aí información sobre recursos turísticos. E despois, outras circunstancias técnicas que teñen que ver con conexión á luz eléctrica, a internet, etcétera, etcétera, que isto, efectivamente, en outros ámbitos se podían atopar, pero, máis ou menos, as dúas primeiras razóns son as que determinaron ubicalo nese punto, pero nós mesmos pensamos en outros e seguramente serían tamén igual de bons, non? O que ten que ver cas obras na Ponte de Catoira, tamén o comentei aquí en algún momento, estamos abordando con Diputación, houve unha reunión de coordinación e de traslado que se iba a facer na propia ponte, a que acudeu o Conselleiro de Obras, cos técnicos de Diputación e demais. Aí trasladouse máis ou menos o que se pretendía facer. Desconoso os motivos polos que pode estar tardando máis ou menos esa actuación. O certo é que siga habendo unha sinalización ali instalada, siga habendo uns elementos reductores de velocidade ali instalados e aparentemente a obra está inconclusa. Desde a Diputación non nos trasladaron ninguna circunstancia anómala, nin ninguna outra previsión, pero en todo caso interesarémonos por esa circunstancia, non?
Preguntaban tamén tamén o BNG antes aludía a eso a través dun rojo, pola situación do sendeiro do río Ten en distintos puntos. Efectivamente, o pasado inverno distintas riadas deixaron moi magullado o sendeiro en moitos puntos, sobre todo que ten que ver con sinalización, pontes e elementos de madeira diversos. Algúns deles puderonse repoñer, outros acabaron absolutamente esnaquizados e non se poderon poñer, e outros acabaron máis ou menos en bo estado, pero quizás por derrumbes no terreo ou así, a súa instalación resultou difícil ou desaconsellable, non? Entón, é certo que o momento de acometer ese traballo é neste no que estamos, pero tamén neste no que estamos é o momento no que máis traballo pode ter o Servicio de Obras en términos xerais. Entón, buscaremos, cando a cousa aminore, dando o punto de vista de carga de traballo contra finais do verán, prepararnos para resolver estes problemas e prever tamén o que poida vir tamén no inverno próximo e que o traballo non sexa en balde neste sentido, non? Saía tamén o tema da Igrexa da Capela, trasladamos, por suposto, como sempre se fai, o acordo plenario adoptado ás administracións ás que se aludía no mismo, acompañouse tamén dunha solicitude de reunión para abordarlo presencialmente e aí quedou o intercambio de información. Nos seguiremos insistindo, ademais foi unha cuestión que unha vez que se abordou no pleno trascendeu, incluso houve certas solicitudes de entrevistas e demais para abordar a cuestión, quer dizer que foi unha cuestión conocida e que acompañamos desta solicitude de reunión para abordar. Supoño que poderemos obtela e abordar de maneira presencial a situación que se dá e as posibles vías de solución con esa axuda económica por parte de outras administracións, non? Tamén comentaba algo respecto dos bancos. Teño que ver, non sei se houve algún problema que ten que ver coa rotura ou alguna cousa así. Miraremos entón se ten que ver, por suposto, con unha mala execución ou con cuestións que se lle poidan pedir responsabilidades ao fabricante, farase, ou se ten que ver con outras cuestións relativas a vandalismo, cousas así, teremos que apandar e arranxar, pero, botaremos un vistazo e miraremos a ver que pasou con iso, non? Comentaba tamén o tema da parada de autobús. A parada cambias neste mediado de xullo normalmente, cando coincide Festa do Carmen e a partir de aí unha serie de eventos festivos aquí no pobo, buscando unha maior seguridade, porque se asume que hai máis xente andando pola ribeira, saída dos supermercados, etc. Non? Entón, por eso se fai este cambio. Un cambio do que se trata de informar tanto aos usuarios a través de cartelería na Marquesina, como, por suposto, tamén ás empresas concesionarias das distintas rutas, que, ademais, por costume xa son conocedoras deso, non? Ainda que se dan, moitas veces, chegan os autobuses a parada oficial, como dicía, en vez de utilizar a outra, non? Pero, informados están. Ali non se instala ningún elemento de protección como unha marquesina, entendendo que é unha cuestión temporal que se axusta aos meses de verán e que, se asume que debe chover pouco ou que non fai falta tampouco un resgardo das inclemencias do tempo tan importante. No que sí, saía antes, prevemos esa modificación da parada e tamén esa instalación dunha marquesina e dunha estrutura maior en ese proxecto que atinxe a fachada marítima, non? Aí eu creo que cando hai que abordar esas circunstancias, non de maneira temporal, senón de maneira permanente, buscando unha maior seguridade tanto da parada de autobús como unha maior unificación dos distintos servicios de transporte, autobús, taxi, etc., no mesmo punto, seguro e perfectamente conocido por todos. Mentras tanto, cando se fai este cambio, efectivamente, na oficial, entre aspas, permítese o aparcamento sin ningún problema, máis al lado que está indicando no terreo, que tampouco cando está ali a parada se pode, na saída do supermercado e nos distintos vados que ali hai, non? E pasando a algunhas das que comentaba o BNG, por cuestión de actualidade, no que alude á situación dos AFNOS, cando temos conocemento de circunstancias non sei, de acoso, distintas outras destas das que se aludían, adoptas os protocolos instaurados neste momento, trasládase tamén a cantos entidades hai que trasladar, incluso se fora necesario
a Garda Civil. Saben, en todo caso, gobernaron tamén, que é difícil moitas veces a capacidade de maniobra do Consello para decidir que domicilios sí, que domicilios non, cantas horas sí, cantas horas non, ou abordar incluso situacións deste tipo, son difíciles de abordar, porque veñen, sobre todo, dadas de arriba, non? En todo caso, faltaría máis. Nós temos conhecemento de circunstancias deste tipo, pois abórdanse coa contundencia que haxe que abordalas en todos os casos, non? En ese sentido, o que se nos traslada en moitas ocasións, e o que tamén nós temos que trasladar a outras administracións, é a necesidade de que o protocolo se actualice, se fortalece, se lle dea os recursos necesarios ás traballadoras para desenvolver o seu traballo con plenas garantías, e que tamén eso témoslo intentado facer, seguramente sin demasiada insistencia, e podemos nese sentido mellorar. Tamén conscienciar da necesidade do servicio, conscienciar de para que é o servicio, e que a xente o asuma como tal, e non como outro tipo de prestacións onde algunhas veces se dan equivocacións, e iso pode dar lugar a situacións, non quero dicir como as que temos presentes, senón como outras igualmente desagradables, non? Comentaba tamén distintas zonas verdes que teñen falta de limpeza. Nos actuamos en todo eso da mesma maneira, a través do protocolo, entre aspas tamén, que máis ou menos temos deseñado a tal fin, non? Pues, evidentemente, se detecta a necesidade de limpeza nunha finca, porque hai unha vegetación extensa, pues notifícase en este caso a persoa titular, para que a maior brevedade posible pues faja ese traballo, non? E notifícaselle polos distintos medios oportunos. En términos xerais, a resposta sempre é positiva. Podemos abrir temos a potestade, por suposto, de poder abordarnos un traballo de maneira subsidiaria, pero realmente en algún dos casos é un pouco, non sei, eu entendo que incluso é desaconsellable, non? É dicir, neste caso nos que se aludía ademais, parcelas particulares que de gran tamaño e demais, que podemos nos acabar acometendo de maneira subsidiaria, ademais no momento, como comentaba antes, no que os servicios de obra están con moito traballo, e acabar tamén nós facendo eso, non? É certo que temos esa potestade, buscamos non ter que chegar a eso e insistir no ámbito das notificacións e no ámbito dos requerimentos, e insisto, como en términos xerais, só é dar resultado, e a xente procura ter limpos as súas parcelas, e moitas veces incluso se atopan ca falta de man de obra para poder acometelos cando a propia titular non ten as capacidades ou os medios suficientes para poder facelo, non? Preguntaba tamén polo mercado municipal. No último proceso de licitación que se abreu non tuvemos ningún licitador, si que tivemos moitos interesados, e xente incluso que mantiven reunións con eles, onde me preguntaron polo proceso, incluso me manifestaron a súa intención de formalizar, pero sempre había escollos, e fundamentalmente escollos que teñen que ver coa falta, así o transmitían, que a falta de persoal para quedar traballando no posto, non daba atopado persoas para estar aí traballando. Entón, acabaron xa directamente non se presentando á licitación. Iso ten, por suposto, unha conclusión negativa, que seguimos tendo únicamente 3 postos no mercado. Entendemos que cantos máis postos pode ser un elemento, ou é un elemento de dinamismo do mesmo, pero tamén ten unha lectura positiva, que creo que hai que agarrarse a ela tamén, que o mercado, nese sentido, é interesante, e hai xente que ten intención, cando menos, de concurrir a estes procedementos. De feito, vamos iniciar outro procedimento de licitación á maior brevedade posible. Esforzarémonos máis en difundir o proceso, en destacar as cualidades do noso mercado, e abordarémolo onde tiñamos que abordalo, como se comentaba, non? E preguntaban tamén pola recesión a deportistas, en términos xerais, tanto moitas veces incluso ao mellor un equivócase, porque tampouco non existe un criterio nesta materia. Normalmente inténtase recibir a todo o mundo que o solicita, que nos di, mire, ou tuvemos un bo resultado nun evento, ou durante o ano houve esta acumulación de resultados, por tanto, gustaríanos ter unha recesión institucional, etc. Aquí hai
bueno, tuvemos distintos exemplos, non? E, ademais, incluso, sin chegar a eso, pero cada fin de semana recibo información por parte de distintos deportistas que me din, quedei primeiro en un campeonato de Europa en tal sitio ou quedamos tal, non? Procuramos tamén, ou procuro, difundir eses resultados tamén como mostra de recoñecemento e para bueno, un pouco de que reciban a través das nosas redes sociais ese cariño por parte da cidadanía, non? O que fago é difundir aquilo que se me transmite. Tampouco non podo estar cada fin de semana sondeando todas as redes sociais, nin todas as plataformas de resultados de distintos eventos, e as sesións fanse de aquelas xente que nos di queremos esta recesión, buscamos un día, o que sea, non? Tampouco non se insiste en recibir en que veña alguén a unha recesión, ni moito menos, porque cada un ten a súa vida, tampouco non se trata de utilizar os éxitos de ninguén para a promoción, ni para a imaxe, ni para nada, non? Pero, bueno, en todo caso, se hai esa solicitud, e, ademais, nós encantados de recibir a todos os deportistas que temos aquí, que son moitos e moi bons, ademais. E con isto pasamos ahora sí levantada a sesión ao turno do Rojo para que lle dé lectura si estima. En todo caso, delle lectura, incorpórese para que tamén se recolla na acta gravada, aí a través do micrófono. Non pasa nada. E delle lectura aí ao Rojo mandado. Vale. Rogo solicitando que o Pleno do Concello de Rianxo se sume ás iniciativas de apoio a Francesca Albanese, relatora especial da ONU sobre o territorio palestino ocupado por Israel desde 1967. Francesca Albanese foi nomeada relatora especial da ONU para Palestina en marzo de 2022. Sucedía no cargo ao canadiense Michael Link, que ocupara entre 2016 e 2022. E a súa misión é informar sobre a situación dos dereitos humanos neses territorios. O nomeamento é moi anterior aos ataques de Hamas de outubro de 2023, pero a súa función de avaliación e informe cobra unha nova dimensión como consecuencia deste ataque e das represalias que de xeito inhumano e constante ven mantendo Israel nos últimos 20 meses. Nun primeiro informe de marzo de 2024, Francesca Albanese afirmaba que nos 5 meses que ían de ofensiva naquel intre morreran máis de 30.000 palestinos, dos cales 13.000 eran nenos e advertía ao analizar as pautas de violencia e as políticas de Israel no seu asalto a Gaza, o presente informe conclúe que hai motivos razoables para crer que o umbral a partir do cal pode decirse que Israel cometeu xenocidio xa se acadou. E propoñía, entre outras medidas, o embargo de armas ao Estado de Israel que despois de máis dun ano aínda non se produciu. Nun informe posterior, en outubro de 2024, Albanese di: a destrucción de Gaza, do que non se libraron outras partes do territorio, continúa sen cesar. A violencia que Israel desatou contra os palestinos tras o 7 de outubro non se produce de baleiro. Forma parte dun proceso a longo prazo, intencionado, sistemático e organizado polo Estado co fin de provocar o desprazamento forzado e a sustitución dos palestinos. Este proceso podería causar un dano irreparable á propia existencia do pobo palestino en Palestina. Os Estados membros deben intervir agora para evitar novas atrocidades que deixen aínda máis cicatrices na historia da humanidade. No último dos informes, até o momento, o de principio do mes de xullo de 2025, Francesca Albanese amosa como se pasou da economía da ocupación á economía do xenocidio e como moitas das grandes compañías internacionais que viñan posibilitando o colonialismo israelí agora sustentan o xenocidio. Afírmase no informe, mentres a vida en Gaza está sendo eliminada e se está producindo unha escalada en Cisxordania, este informe mostra por que o xenocidio levado a cabo por Israel continúa, porque é lucrativo para moitos, poñendo luz na economía política da ocupación que virou en xenocidio
O informe amosa como esta situación é un campo de probas ideal para os fabricantes de armas ou grandes tecnolóxicas, con pouca supervisión e ningunha petición de contas. Fálase de fabricantes de armas, bancos, aseguradoras, empresas de construción, empresas TIC, etc. etc. Os informes previos pasaron máis ben desapercibidos. O Occidente en xeral fixo oídos xordos ás recomendacións dos mesmos. Porén, este último provocou que Estados Unidos, despois de fracasar unha campaña que pretendía que a ONU a destituíra do seu cargo, decidira poñer sancións a Francesca Albanese. Estas sancións sobre Albanese son absolutamente intolerables. Son a continuación das que exerceron antes sobre a Corte Penal Internacional e da represión que os propios Estados Unidos e varios países occidentais exerceron sobre as persoas e institucións que alzaron a súa voz denunciando o xenocidio e o que pretenden é perpetuar a impunidade mediante a intimidación a quen se atreva a denunciar os crimes. Aínda que este asunto semelle moi alleo á política local, ninguén de nós debemos considerarnos exentos de enfrontar, na medida das nosas posibilidades, a loita contra as situacións indignas para a especie humana. Un concello e un pobo solidario e pacífico como o de Rianxo non quere mirarse nos espellos da crueldade nin da indiferenza ante os crimes máis execrables. Trátase de silenciar mediante intimidación e non debemos facilitar esta estrategia, tampouco por omisión. É por isto que rogamos os asinantes, neste caso físicamente só asinei eu porque a outra persoa, por problemas de xeografía, foi imposible. É por isto que rogamos ao Concello de Rianxo que faga unha declaración institucional condenando o xenocidio de Israel sobre o pobo palestino e apoiando a relatora especial da ONU e os seus informes documentados, rigorosos e valentes. Esta declaración debería facerse pública polos medios que se estime oportuno e facele chegar ao Goberno do Estado solicitando apoio á relatora e o cumprimento das recomendacións dos seus informes. Moi ben. No, queda xa grabado en acta, por tanto, así estaría todo. Moitas grazas polo rojo, mas por vir hoxe aquí a darlle lectura. E con isto estamos por rematado. Quero tamén eu despedir a compañera Elena. O meu recoñecemento para ti, para todos os que antes ou despois tiveron a valentía de pasar por este pleno, ou por todos os plenos. As entidades locais, dixímolo sempre, son as administracións máis próximas á veciñanza e iso moitas veces é o primeiro factor para que un decida non participar en listas electorais ou en distintas outras cousas, non polos, distintas circunstancias que pode conlevar. Por tanto, quen toma a decisión de participar e o fai con valentía, pois merece todo o reconhecemento e que vaya ben no futuro e no persoal, non? E, boas noites a todos.